Operación pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. E apurei cara á porta seguindo o exemplo de Damián, fuxindo vilmente. Pero cando estaba ca man no pomo, soou con rotundidade un toc-toc. Soltei o pomo e saín de inmediato do que eu considerei o campo de acción da porta, pegándome á parede o máximo posible. O corazón latexaba rápido e con forza. Non escoitaba nada. Puxen a orella na parede. Toc-toc. Desta vez soou menos ameazador. máis suave quizáis. Menos inesperado, tal vez. Respirei fondo. Separeime da parede e fun cara á porta, obviando a idea da fuxida. «Sí?» preguntei sen abrir. «Teño que falar con vostede», dixo unha voz de home. «Comigo?» preguntei de novo sen abrir, aínda. «Sí», sentenciou a voz de home. «E de que?» Seguín co interrogatorio. «É mellor que abra», dixo case ordeando. Dubidei. «Sí, claro, pero que quere?» insistín. «É un tema delicado», respondiu. «Mellor contollo dentro». Tampouco parecía tan perigoso como para que un garda amarelo tivese que fuxir. O mellor nin sequera era o da resistencia, que se supoñía que tiña que vir. Abrín. No momento de ver a súa mirada lembrei as palabras de Damián. «Fai o que poidas». E ia a facer, claro que sí. E non porque fora un Adonis, nin sequera me fixei nel, no corpo, quero dicir. No seu mirar, sí. Miroume como había tempo que non me mirara ninguén. Mellor dito, miroume como nunca me miraran. Posiblemente se debía ao vestido, ou ao aire do mar, pero o certo é que o home acertou ca mirada, sí. Tamén fixen algo que había tempo que non facía. Puxenlle a man no peito, baixeina pouco a pouco ata a cintura, agarreino polo cinto e leveino á cama. En todos os sentidos da expresión. Admito que non o pensei moito, mellor dito, non o pensei nada. El non parecía contrariado, nin mostrou oposición de ningún tipo por moito da resistencia que fose. Despois, con máis calma, pasado o frenesí e a paixón desenfrenada, mireino a modo. Tiña un aspecto distinto aos homes da cidade. Non tanto no físico, senón, de novo, no mirar. Tiña algo, non sei, orgullo, sí, orgullo. Iso era o que lle faltaba no mirar a xente da cidade. Mellor dito, o que nos faltaba. «Temos que falar», dixo mentre se vestía. Medio sorrín, porque soaba o remate incómodo dunha relación de moito tempo. «Eu son froilán», dixo estendendo a man. «Bueno, igual a estas alturas sobran as formalidades», bromeou. «Eu son Rita», dixen. «Sí, xa, bueno, non sabía que te chamaba Rita, pero máis ou menos sei, ou sabemos, quen és. Temos un contacto no hotel», explicou. «Ah», dixen sen entender. «Pero que pasaba? Que todo o mundo tiña contactos no hotel aquel? Que todo o mundo sabía da miña vida? E como era que os contactos de Damián e os de Froilán, se non eran os mesmos, que estaba claro que non eran os mesmos, porque senón non tiña explicación a fuxida apurada do garda amarelo, traballaban no mesmo sitio? Pero se só vin a dúas persoas, a muller da barra e a camareira. Eu son da Resistencia, seigo ca explicación. E o noso contacto díxonos que viñeras acompañada dun garda amarelo. En realidade, é a ela quen vimos buscando. Ah, volvín dicir. Demos por suposto que ti eras do noso lado, máis ou menos. Pero non nos gusta moito que certo tipo de xente campe as súas anchas por aquí. Andan detrás de nós, seguiu. Pero se el me trouxo ata aquí. Non é que quixera defender a un fuxido cobarde, pero o sentido non tiña explicación. Iso non está claro, nin cos motivos polos que te trouxo, dixo. Home, eu imaginaba que para salvarme, repliquei. Claro, canto tempo crees ti que hai que saben eles o teu? Dixo con seguridade, como se de verdade soubera o meu. Onde está? Na habitación do lado? Preguntou sinalando a porta interior que comunicaba ca habitación de Damián. Non, pediume que te entretivera e marchou a fume de carozo, delatei. Como? Que o de antes? Miroume ofendido, devastado.